perdona, Sara. Para Alexandre Bóveda, asesinado. Cando a pupila, derradeira imaxe refrexou xa sen lume, Aquil Piñeiro e ti ficaches Bóveda, senlleiro, testemunha para sempre diste aldraxe. Cando che percutiu no peito a torta, ira descarregada por España, coidaron os verdugos que fazaña era deixar en ti a Galicia morta. Pero esqueceron teu sangue sobre a terra, ista esperanza que en nosoutros corre, e non tolleron a verdad que berra. Baixo a lívida luz que nos aterra, sobre ista teima que xa nunca more, Galicia hase de erguer en pé de guerra. De Méndez Ferrer. Boa tarde a todas e todos. Me encanta ver a Praza chea, verdad? Convídovos a revivir o arresendo que seguramente sairía desta praza alá nos comezos dos anos 30. A fonte, na vez de Cruzeiro, botando auga, mentras as persoas conversaban sobre o acontecido o día anterior. Mulleres coas cestas nas cabezas con legumes e verduras. Outras con patelas cargadas de peixe para venda e reparto. Remolques, procesións, os primeiros coches, ruído de socas en terra, meniños descalzos xogando. Aí, ao lado, detrás, a cuartel da Guardia Civil. Agora derrubado. Neste outro lado, o Concello, con xente entrando e saindo. Actividade, moita actividade, comercial, social, económica e tamén política, nesta Praza de Arriba. Chamada así porque abaixo había e aínda hai outra, non por outra razón. Digo isto máis que nada para os de fora, porque os de casa xa sabemos todos. Nos inicios desta década, en decembro do ano 31, nace o Partido Galeguista. E ao longo dela foise desenvolvendo e espallando por toda Galicia, tamén no Grove. Constitueuse unha agrupación forte, tanto que conseguiu a alcaldía integrada na Fronte Popular. En xuño do 36, co alcalde Xacobe Barralota. Dentro desta agrupación, as persoas que aparecen nas fotos do noso cartaz foron decisivas. O propio Xacobe Barral, Ramón Arce Millares, Pura Rodríguez de Besa e Francisco García Moldes. Mais, por que o foron? Por que tanto ensañamento con eles logo do golpe de Estado? Pois as razóns básicas son as ideas que defendían. Resumindo, amnistía e reformas políticas, reformas agrarias e económicas, reformas sociais e educativas que pretendían restaurar as normas sociais do primeiro bienio para ampliar o acceso á educación facéndoa universal e gratuita. No caso galego, ademais, a aprobación e a aplicación do Estatuto. Esas ideas fixeron que a República fose un chanzo adiante nas liberdades democráticas das persoas do común, mais perxudicaba os intereses de dúas patas esenciais do Estado. Do Estado monárquico español, a dos oligarcas e nobles hereditarios e as da Igrexa ultracatólica. Estes non o podían permitir e moveron os seus fíos xa daquela. Quen pueda hacer que haga. Solos. Nós temos a obriga de ser herdeiros das persoas que buscaban unha sociedade e unha Galicia mellor. Dos Xacobes, Puras, Ramóns, Franciscos, eles sementaron para que nós poidásemos recoller e nós debemos seguir sementando para os que veñan. O que debería ser aprendido nas escolas e institutos seja agochado a propósito e sen ánimo de enmenda. O que debería ser difundido polo Consello e visto como riqueza, como parte da historia local, tápase con cortinas de fume. O que debería ser difundido polo goberno galego simplemente se manipula e tersiversa. En certos detalles, tal parece que os pasos adiante que se deron seguen moitos pasos atrás, pero ao fin, o interés que teñen en facernos recuar dá razón do triunfo do noso proxecto unha vez máis.
Tan só necesitamos espallar o ideario que, como pasou sempre cando hai democracia, aínda que esta sexa imperfecta, fainos medrar como colectivo consciente como nación irredenta. Bateron en Porpiaño. Aquí seguimos e seguiremos, como ben decía o noso sempre presente Moncho Meis. Se non houbera BNG, habería que inventalo mesmo. E tiña razón. Tiña razón. Ainda que só fora por manter viva a memoria do que nos antecederan. Pois ben, é o único defecto que ten este sitio. Pois ben, o Consello Local acordou que este día da Galiza Mártir se dedicara a 4 persoeiros que deron verse ao Partido Galeguista no Grove. Son máis, moitos máis, os nacionalistas e republicanos de todo tipo, mecos represaliados, pero deixamos conscientemente para futuras edicións a súa honra e legado. Imos, pois, cos 4 militantes homenaxeados nesta edición. De esquerda a dereita no cartaz, Xacobe Barral, último alcalde lexítimo da República, nado en Lordelo no 1906, finado en Vigo no 96, defensor a ultranza dos intereses do Consello na Iria de Atoxa, fronte aos usurpadores da época. A día de hoxe seguimos nela. Segundo un artigo do noso tamén recordado Luís Rey, que nunha conferencia alrededor deste tema pronunciou na Casa da Cultura no 2008, e que podemos localizar en Cambados, por certo, na biblioteca que leva o seu nome, sempre que dixo isto, provócame envidia sana e vergoña allea. Neste artigo, digo, debúxanse os enfrentamentos que o alcalde Barral tiña coa oposición da dereita local neste tema da Atoxa. Foi Xacobe condeado en Consello de Guerra a cadea perpetua e a pagar 2 millóns de pesetas. O orçamento do Grove era de 114.000. Engade a penalización. Diz que por participar no asalto ao cuartel da Guardia Civil para requisar armas en defensa da República. Como se facer cumprir a legalidade vixente fora incorrecto. A carón del temos a Ramón Arce, deportista e adestrador de fútbol, mestre zapateiro de profesión, detido, encarcerado en San Simón, xulgado e condenado a 15 anos de prisión. Preso no cárcere provincial, pai de Moncho Arce, o lixeiro, avó de Lolia e Carmela Arce, porén, bisavó de Isabela Rey Arce, filla de Luis. Pura Rodríguez de Besa, mestre e dirixente local do Pegar. Activista cultural, actriz e cantante. Logo de apochar na súa casa o que despois será o seu marido, o tamén galeguista e militar da Armada, Xosé María Godai Camaño, irmán do pintor Ernesto Godai, que permaneceu fiel á República, exiliáronse na Argentina sendo directivos activos da entidade Unión de Fillos do Grove. Tía dos irmáns Escalante Rodríguez e de Rosa, a muller de Antonio Pillado, exalcalde nacionalista de Cambados e veciños nosos de Lordelo. Francisco García Moldes, mestre e dirixente do Partido Galeguista, amigo de Bóveda, foi asesinado por uniformados con disparos de pistola mentre tomaba un café, aí, ao lado do Cine Besada. Intelixente e activo, foi baluarte da Irmandade e en bo grao responsable do seu éxito. Tío dos irmáns García Besada, Mascato García, García Vilela, García Romero e Fuentes García. A eles e ás compañeiras e familiares deles, que a nosa lembranza sexa a súa victoria, que o noso compromiso sexa a súa eternidade, porque un pobo que recorda o seu pasado construí un futuro máis digno e máis humano. Todos estes persoeiros xa tiñan daquela como referente a Alexandre Bóveda, e del falaranos David Zotero, compostelán residente na Estrada, se me equivoco en algo dimo, cofundador da Asociación Galega do Libro Infantil e Juvenil Calix e da Fundación Castelao, integrante da Asociación Cultural Vagalume da Estrada e da Irmandade Avelino Pousa Antelo. Actualmente preside a Fundación Alexandre Bóveda con sede en Pontevedra. Escoitar a quen máis sabe do tema sempre é un placer e un premio para os sentidos. A continuación,
a deputada máis orgullosa de ser bloqueira. Que demostra, ademais, sempre que sube ao estado do Parlamento a falar. Chámase Olalla Rodil, é de Ribeira de Piquín, presume moito de ser de Ribeira de Piquín, Lugo, é periodista, política, pero das boas, non das buleras esas tú ya sabes. Recomendo moitísimo dúas intervencións que se poden ver no YouTube, buscareas, por favor, unha chamada a intervención total e outra, pásalle ao cuñado este Nadal. Localízanse simplemente poñendo o seu nome no buscador. Aparte de rir un cacho, oirás como rebotan as rebasadas dialécticas nos asentos da dereita no Parlamento. David. Boa tarde a todas e a todos. Hoxe, a presidencia de todas as cousas que me grove, lóxicamente, pois, por todo o merecemento, tenha Pura Rodríguez, Ramón Arce, Francisco García Moldes e Xacobe Barrola. Eles son os nosos presidentes hoxe. Sabemos que os actos que se poidan facer nunca constituen unha sorpresa intencionada. Son actos que se fan desde a militancia e desde a motivación absoluta e a responsabilidade por facerlos. Non son sorpresa, non pretenden sorprender a ninguén. Tampouco provocan ningún tipo de comentario marginal, senón que realmente o que tratan de provocar é a fusión e a integración das diferencias. Pois ben, recibide, antes de nada, o saúdo certo das e dos membros da Fundación Alexandre Bóveda, e moi especialmente o da nosa presidenta de honra, filla de Alexandre, Amalia Bóveda. Moitas grazas por nos invitar a este acto. Nesta praza, a ir de 90 anos desde o asesinato de tantas e tantos mártires galegos, tamén é a forma especial de representatividade. Queremos recordar a Alexandre Bóveda e así no amor dicimos seu nome, nome que acolle e integra os demais nomes das e dos nosos mártires. Facémolo con todas e todos vós na responsabilidade de seguir denunciando desde a verdade do sucedido. Longa noite, negra sombra. Longa noite de Celso Emilio, negra sombra de Rosalía. Pois a nosa solidaridade cívica, a nosa e vosa militancia na memoria, non pode interrumpir este proceso. Son pois horas de que o goberno en Galicia, as institucións, como con firmeza así o reivindica a nosa presidenta de honra, Amalia Bóveda, coa presenza do cadro no Museo de Pontevedra, a derradeira elección do mestre, xunto coas cascas do Piñeiro, testemunha do asesinato de seu pai, arrecendentes a pólvora, son pois hora, repetimos, que institucionalmente o Parlamento en pé recoñezan a data do 17 de agosto como Día da Galiza Mártir. Sabemos
que non lle gusta activar a memoria. A eles non lle gusta, pero terán que facelo, non lle queda outro. Mellor para eles dicir que non remover, o presidente di non enredar, mellor ir con sentidiño, enterrar o pasado, que canto menos se saiba mellor. Está claro que ben lles gustaría unha Galicia de víctimas, de mortos, pero que non se coñecesen os asesinos. Eso encantaría. Pero nós, por Bóveda e os nosos mártires, queremos mover e remover o pasado. Non podemos deixar as nosas víctimas na estacada. Daí a Galiza mártir, a celebración de Alexandre Bóveda, pero tamén dicirvos que celebramos tervos aquí e estar con vos. Toca seguir sumando na convicción e no orgullo de pertencer á Irmandade Memorial e de Martirio de Alexandre Bóveda. Ser libres non é doado, sábese ben, e selo conleva a restauración da nosa memoria, activar as leis precisas. Falando de leis, sabedes? Un expresidente do goberno do Estado español, ao fío das leis da memoria histórica, dixo: son un disparate feito por terroristas, é pactado con terroristas. Vaites, diría o secretario político do Partido Galeguista Daniel de Rianxo, Castelao de Galiza, ao secretario de organización do mesmo partido Alexandre Bóveda, diríalle: vaites, porque se por integrar, se por saber a verdade, se por militar na memoria dos nosos mártires somos terroristas, eu declárome terrorista. E tamén a dereita herdeira política do franquismo dinos: mira que xa aburridas, e iso vai para que deixemos de pedir xustiza, que deixemos de enredar, que calemos a poder ser, que olvidemos a mellor facer, sí, que olvidemos, olvidar que a transición fixeron os gañadores da guerra, que se fixo unha amnistía para solucionarlles a vida aos torturadores, que franquistas e fascistas quedaron impunes, que as foxas comuns aínda berran: abride, que as leis da memoria andan cheas e lentas con paus nas rodas, pero non lles vai colar, desta non lles vai. Seguiremos na razón da restauración da verdade, da xustiza, da reparación da nosa memoria, e seguiremos por amor ao noso povo, por amor ás e aos seus mártires. Queremos axudar a pechar as feridas e sabemos que hai lixo infeccioso que debemos limpar e non podemos chegar tarde. Canto nos gustaría sentir a man solidaria xunto da implicación política das institucións e do goberno en Galicia, sí, escoitalos na voz verdadeira, firme, xenerosa, política, claro, e en irmandade de dignidade dicirnos: agardade, imos con vos. Que fermosa complicidade sería, que bravo rescate das e dos nosos mártires, que afirmación potente, valerosa do nome de Alexandre Bóveda, que mornura de sabor de identidade e de determinación da nosa memoria interiorizada neste povo. Canto recoñecer recoñecendo. Amigas e amigos, compañeiras e compañeiros, din que non nos mobilizamos, que nada nos preocupa, pero que veñan a esta praza, que veñan in situ e non in vitro, e que este que están vendo é un exemplo que iso o desminte. Sí que nos mobilizamos. Verán que a memoria non é un feito nostálxico. Comprenderán que, como facedes vós, a mellor maneira de traballar pola memoria, de facer memoria, é seguir loitando por ela. Loitade e disfrutar xuntas e xuntos da fertilidade
da fertilidade dos triunfos. Viva o Día da Galiza Mártir! Viva! Viva a loita dos povos pola memoria! Viva! Viva Alexandre Bóveda! Viva! Como en todos os directos, sempre hai algo que vai para diante e vai para atrás, non? Neste caso, debería ter sido a música antecedendo a David, pero, vamos a escoitar a Rafa e a Sabela. Eso é... Iso. Hola, boa tarde a todas, a todos. Somos Rafa Otero, Sabela Dacal. Vamos a interpretar agora dúas peciñas e despois outras dúas. Escollemos a primeira peza que vamos facer agora, pensando no ano pasado, foi o ano dedicado ás letras galegas ás cantareiras. Nós formamos parte do grupo Malvela e queremos traer hoxe aquí unha peza de cantareiras, de Malvela, porque, bueno, unha compañeira nosa de Malvela, de 82 anos, que non son pouca cousa, sempre comenta isto que vou comentar agora. Ela aprendeu esta peza da súa profesora. Nos anos que ela estudaba non se podía falar galego na escola, estaba prohibido. Pero esa profesora, nos tempos libres, nos recreos, ensináballes a bailar un pouco de baile galego, é un pouco de cantigas, non? E esta é unha peza que veu dali, non? Entonces, nos queremos hoxe en homenaxe a esas persoas que tratan e trataremos de que a nosa fermosa lingua siga tendo luz propia, foliada de celas de peiro. Dentro dunha marisqueira choraba un berberechiño porque era tan grande a vieira e él era tan pequeniño e él era tan pequeniño. Ay la lelo, ay la la la, veñen as rapazas de celas de peiro pola corredoira tocando pandeiro e sempre cantando van polo camiño e tocando a gaita vai o gaiteiriño. O muiño de Rosiña, o muiño de Rosiña, moueche moi peleirado, pide parruco fariña, e rosa dalle salvado, e rosa dalle salvado. Ai la lelo, ai la la la, veñen as rapazas de celas de peiro pola corredoira tocando pandeiro e sempre cantando van polo camiño e tocando a gaita vai o gaiteiriño. Aparta loureiro verde, aparta loureiro verde, deixa pasar as vecelas, veñen da feira de peiro, de mercar unha bandeira, de mercar unha bandeira. Ai la lelo, ai la la la, veñen as rapazas de celas de peiro pola corredoira tocando pandeiro
gaita vai o gaiteiriño, veñen as rapazas de telas de peiro, pola corredoira tocando o pandeiro, e sempre cantando van polo camiño, e tocando a gaita vai o gaiteiriño. E agora, bueno, seguimos pensando nesas letras galegas deste ano que son dedicadas a Begoña Caamaño. Bueno, temos a sorte tamén de ter, bueno, de colaborar con Uxía. Uxía fixo este ano un disco dedicado a Begoña Caamaño, que era a gran amiga dela. Bueno, Begoña era periodista, escritora, pero sobre todo activista. E sobre todo promovía a sororidade entre mulleres, fantástica. E nada, Uxía dedicolle este tema que compuxo para Malvela, que si vos animades a cantar o retrouso, que é super alegre, e ademais a cantiga saberedes, define a Begoña de cabo a rabo. Vamos alá, Begoñísima. Nas ondas de mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na tua fronte unha estrela. E nos camiños da vida sementas mil amizares, vestidiña de cor lila, defendendo a igualdade. Queremoste como es, lista e sen pelos na lingua, rabuda como o Nordés, pois o mundo do revés. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Nas rúas de Compostela, berrando polas mulleres, nas manis e na taberna, o colo dos placeres. Desde sempre viaxeira, viviches andando a terra, de Cuba a Chichiriviche, por un mundo sen fronteiras. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Brindaremos pola vida, polas que xa non están, polas que seguen loitando, polas que veñen detrás. Ai, Begoña, compañera,
por bandeira, nos ollos a rebeldía, nos ollos a rebeldía, nos ollos a rebeldía. Ahora creo que el turno de Olaya Rodríguez. Dicía un aplauso ben forte para Sabel e para Rafa, que sempre é importante tamén acompañar os actos de música, de reconhecemento tamén da creación cultural deste país e sobre todo da creación cultural na lingua propia de Galiza. Eu agradecida, inmensamente agradecida á Asamblea Local do BNG aquí no Grove por convidarme, por querer que compartira con vos esta xornada de memoria, de recoñecemento, de honra tamén ás mártires aquí do voso concello, das persoas que en definitiva loitaron pola liberdade, polos dereitos, pola democracia e sobre todo pola soberanía política do noso país. E eu preparando un pouco a intervención pensada que tanto na actividade política como creo que na vida de cada quen é importante saber que formamos parte dun continuo. Non somos persoas illadas, non estamos eternamente descubrindo a roda, sino que facemos parte dun fío que nos une xeración tras xeración a miles de persoas no noso país, pero tamén ao longo de todo o planeta. E precisamente o movemento feminista no que militaron Begoña Camaño e tantas outras mulleres antes que a nós, dentro do movemento feminista, para definir esa liña, ese fío, ese continuum na historia, dicimos, porque foron somos, porque somos serán. Existimos colectivamente polo esforzo, pola loita, polo traballo de tantas outras persoas que deron a súa vida moitas ocasións por ese proxecto político como é a liberdade e a democracia. Somos, polo tanto, herdeiras de moitos nomes e de moitas voces, a de homes, a de mulleres, vanguardistas, soñadoras, que se atreveron a pensar no imposible. E creo que neste momento histórico no que nos atopamos é bon lembrar isto, porque tocaronnos vivir tempos bastante aciagos nos que a dereita extrema e a extrema dereita, véxase aquí no caso da Galiza o Partido Popular, pretenden reescribir a historia, atacando, manoseando e manipulando a quen loitou por Galiza, a quen defendeu mesmo dando a súa propia vida o autogoberno, a soberanía política deste país e, sobre todo, a democracia e os dereitos civis e políticos. Agora que queren facer pasar a Alexandre Bóveda por alguén sen ideoloxía, como a quen fora o veciño do Quinto, ou por bandoleiro a Moncho Reboiras, é bon lembrar que a Bóveda o mataron por atreverse a defender, por atreverse mesmo a pensar que Galiza podía e debía gobernarse a si mesma, igual que fixeron con Ángel Casal, con Camilo Díaz Baliño ou con García Moldes. Eu non os coñecía, contáballo a David Zotero hai un momento. A García Moldes, asasinárono tomando un café, como contaba Anselmo, con 37 anos, exactamente a idade que teño eu agora. Nestes momentos que nos tocaron vivir, onde se pretende facer pasar as vítimas do fascismo por verdugos, é bon lembrar que a Moncho Reboiras o mataron como a un can, a tiros, nun portal, por loitar contra o réxime fascista e totalitario no que militaban precisamente os fundadores do Partido Popular, que agora manipula e manosea a súa memoria. E eu creo que a memoria democrática, na súa intervención, a memoria democrática non é nunca unha rúa en sentido único. Serve e debe servir para lembrar e para honrar as vítimas, pero tamén para sinalar e xulgar os verdugos. Non podemos ignorar nin aos responsables políticos desa represión, nin a quen fixo parte do goberno que con posterioridade mantivo durante 4 longuísimas décadas este país sometido e sen dereitos.
Eses mesmos que eloxian hoxe a Fraga, que o definen como reformista, pretenden borrar a memoria deste país, negándose a recoñecer no Parlamento de Galiza neste mesmo ano o Día de Galiza Mártir, o 17 de agosto, como homenaxe ás vítimas da represión franquista. A das persoas fusiladas, a das encarceladas, a das paseadas, as que tiraron a ría de Vigo atadas a unha lousa de ferro, pero tamén as depuradas, as rapadas, a memoria das silenciadas ou das exiliadas, as miles e miles de mulleres e homes que co seu traballo, coa súa loita, fixeron posible que as xeracións que viñemos detrás, tamén a miña, nacésemos nun sistema democrático e tivésemos organizacións políticas e sindicais nas que poder militar. Mulleres e homes que onte e hoxe mantemos viva a idea de que Galiza merece máis. Ese é o gran desafío que nos une a tantas xeracións ao longo da historia. O amor por Galiza e a vontade de facela unha nación libre e soberana. Pero eu quería aproveitar este acto e, sobre todo, a oportunidade de poder falarvos nel para trasladar unha reflexión que vai máis alá da memoria, que nace da memoria, pero que é unha reflexión especialmente sobre o futuro. Nin para as Irmandades da Fala, nin para o Partido Galeguista, nin para nós hoxe, a pregunta foi nunca, nin debe ser hoxe, decidir sobre que, senón decidir para que. A soberanía política de Galiza, que é o que defendemos as nacionalistas galegas, non é un fin en si mesmo, non é unha soflama, non é un eslogan electoral, nunca o foi, nin para o Partido Galeguista de Bóveda e Castelao, nin para o Bloque Nacionalista Galego hoxe. A soberanía nacional é a ferramenta política necesaria para actuar sobre a realidade e cambiala. É poder. Non é un concepto baleiro, non é un concepto oco, nin unha bandeira na que envolverse por oportunismo electoral. É unha ferramenta, ou máis ben, a caixa de ferramentas necesaria para garantir as mellores condicións de vida e benestar para as persoas que hoxe vivimos e traballamos en Galiza, pero sobre todo para as persoas que vivirán e traballarán mañá neste país. As que nacemos aquí ou os milleiros de persoas que decidiron por vontade propia ou necesidade afincarse no noso país para construir o seu proxecto de vida. Veñan de onde veñan, teñan a cor de pel que teñan ou profesen a religión que profesen. Ese é o grande amor que nos move o proxecto político do nacionalismo galego desde a súa fundación e até hoxe. Dereitos, benestar social e, sobre todo, ter a capacidade política de poñer a inmensa riqueza deste país ao servizo das galegas e dos galegos. Somos, polo tanto, un proxecto político que ven de lonxe, que une a milleiros de persoas e xeracións ao longo da historia, pero sobre todo, se o nacionalismo galego é algo, é un proxecto de presente e de futuro para este país. É a grande forza que move Galiza, esa Galiza innovadora, transformadora, feminista, orgullosa e diversa que quixeron aniquilar segando a vida da xeración máis brillante que deu este país, como foi a de Castelao, a de Bóveda, a de María Miramontes, a de García Montes, a de Xacobe Barral, a de Ramón Arce ou a de Pura Rodríguez de Besa. Quixeron daquela e queren agora, a Dios gracias, sin pasarnos a cuchillo, queren acabar co nacionalismo galego porque somos un proxecto político que defende un alegato contra a resignación. Somos un alegato contra o conformismo e, sobre todo, unha grande bocanada de oxíxeno a favor deste país. As galegas e os galegos somos un pobo traballador, digno e honesto, que as máis das veces valoramos moito menos do que deberíamos as grandes cousas que temos e, sobre todo, as grandes cousas que colectivamente fixemos. Somos un pobo vanguardista e aberto ao mundo, porque se algo é Galiza e o pobo galego é unha célula de universalidade que pode e debe dialogar con todas as culturas e povos do mundo. E alégrome que estea precisamente a bandeira palestina neste acto, porque tamén é de xustiza e de memoria democrática seguir denunciando o xenocidio criminal do Estado de Israel contra o pobo palestino. Somos internacionalistas porque se hai algo que nos define como pobo solidario é a tenrura que sentimos polos demais povos do mundo, cos que queremos ademais dialogar
relacionarnos en pé de igualdade, sendo nós mesmas, sen atrancos nin complexos, en pé de igualdade coas demais nacións do planeta. Sintamos o orgullo de pertencer a esta terra. Eu creo que estes actos deben ser tamén unha mostra de orgullo colectivo do que o pobo galego foi capaz de parir ao longo da historia, por moito que intentaran truncar o noso futuro. Unha terra rebelde e combativa, como cantaban Rafa e Sabela, acolledora e humilde, solidaria e tenra. E defendede o noso dereito a seguir avanzando cada día nunha Galiza máis dona de si, que ten todo por gañar esa Galiza libre e soberana pola que loitaron as Irmandades e o Partido Galeguista antes que a nós. Nese camiño, efectivamente, dirán de nosotros que somos, no mellor dos casos, insensatos, que o que defendemos é unha quimera, un imposible, chamaránnos tolas, insolidarias, terroristas ou separatistas. Dicía Castelao que moitas veces os mártires crean mundos que os heróis nin tan sequera son capaces de concebir. Pois fagamos que por fin nesta terra se cumpra a vontade dos mártires. Viva o Día da Galiza Mártir. Viva Galiza Teire. Viva! O veciño aquí do Grove é que ten que falar son eu. Decidelle algo. Yo falo aquí que non falo... Bueno, ahora Bueno, mismo... sí podo falar. Que Sabela de Acá é unha grande música que ademais o tema que fixemos antes de Goñísima está arranxado por ela, que non quería decir, pero é un arranxo de Sabela. Un arranxo conxunto, colectivo, É un arranxo de Sabela para que cantase Uxía coas Malvenas. Ademais, a canción é de Uxía. Bueno, que me vou poñer colorada. Mirade, vamos continuar agora cun tema. Evidentemente falamos con Uxía, lle pedimos permiso e dixemos, mira, queremos facer unhos temas teus que son moi acadados, e me dixo, por suposto. Entonces, bueno, vai outro tema que fixo Uxía con Sergio Tanos, o seu guitarrista, que se define brasilego, que chamase Alalás encadeados, é un poema de Uxío Noboneira, non? Que ensalza e valora a Galiza. A letra é super bonita. Lixeiro, e para ben cantar cargado, lixeiro de alento novo, cargado do máis calado, calado ser do meu povo, por siglos asoballado, xostregan augas e ventos, sigue o penedo chantado. Raspado e batugado, solo lle quedou aquelo que non pode ser quitado. Penedo roído e quedo, por riba de ti me pranto. Se ti fora o máis pequeno, por ti son o máis alto. Galicia non te puderon calar e ben que o teimaro. Se non cantas polo erguido, as subías polo baixo. Labregos e mariñeiros, obreros de pano en pano, que cando tuveron que irse, con miles te levaron. Alala polo máis alto, alala polo máis baixo, ai la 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 la. Alala polo máis alto, alala polo máis baixo, ai la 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 la.
te puderon calar e ben que o teimaron. Se non cantas polo erguido, as subías polo baixo. Labregos e mariñeiros, obreiros de pan en pano, que cando tuveron que irse, con Inés se elevaron. Alala polo máis baixo, alala polo máis alto, ai la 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 la. Alala polo máis alto, alala polo máis baixo, ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Xa para rematar, facer un tema tamén de Uxía, un tema que Uxía fixo para un documental, Acordamos, un documental que, bueno, fai presencia da memoria histórica, de que non esquezamos todo o que pasou, e creo que ven moi a conto para todo o que vamos a ver detrás na pantalla. Alumean as candeas no mar e na terra, entoamos en cadeas o cantar que nos alenta. Polas guerras que loitaron e que non tiveron medo, polas que non se arredaron, rexeitamos os segredos. Xa o decía Castelao, xa o decía que valente, que non enterran cadáveres, o que enterran é semente. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Agora vimos acender toda a luz e as candeas. Non deixemos que esmoreza este lume que alumea. Se houbera que voando había chacadeas, pasaba a vida cantando e así medran as ideas. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Cantamos agora e sempre, nunca vos esqueceremos. Xa está plantada a semente e con ela venceremos. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, canta e fai resoar a memoria.
E non sei vos, pero eu estou moi emocionado. Moi emocionado. Despois de escoitar os discursos e estas fermosas cancións que honran os represaliados, fican os agradecimentos aos músicos Sabela Dacal, Rafa Otero, alias Morqueiro, teño que decirlo, Rafa Morqueiro, os dous, cunha amplia trayectoria musical, actualmente comparten escenarios con grupos de nivel top, Malvela e Factoría de Subsistencia, do famoso Josito Porto, e colaboran en diversos proxectos coa cantora Uxía, ademais de con artistas variados. Un aplauso para eles. Merece moi bien, non? Gracias Ana Garrido por recitar a poesía. Non me digo nada. Grazas David Torres pola posta, instalación e manexo de toda a parafernalia. A Dani, o noso Daniel, polos vídeos. E logo, o resto do Consello Local que este día botaron unha man para que isto saíra o máis decente posible. Xandra, Pili, Luís, Ali, e por suposto os invitados David e Olaya. Moitas gracias por estar aquí. Tenho que rematar aquí, Gostaría de facer un agradecimento especial para Antón Mascato, filólogo, historiador local, está situado ali naquela esquina, fonte de onde sacamos a info, a información. Sin a información non hai memoria. Nos seus libros Atila e Ogrove e as Irmandades Galeguistas de Ogrove, en Jallejo do Grove, Atila no Grove e as Irmandades Galeguistas do Grove, está todo pormenorizado nun traballo que en outro pobo de seguro estaría a disposición de quen quixera consultar. Unha revisión, actualización e publicitación do Atila é necesaria e imprescindible. E o das Irmandades é que ainda están nas librerías para que o queira mercar. Moito obrigado a todas e todos por vir, porque sin vos nada tería sentido. Imos logo depositar os cravos vermellos á estatua de Alexandre Bóveda, que está aquí un pouco máis arriba, cantar o himno, e ao remate estaréis convidadas a uns humildes petiscos nesta mesma praza. Saúde, forza, memoria e República Galega.